Ola a todos, benvidos e benvidas un día máis á miña canle de YouTube. Son María Mera, actriz presentadora e mamá. Hoxe vou vos falar de lactancia materna. Imos aló. Canto tempo dei lactancia materna e como me está indo a lactancia materna con Lila? A Dalia deille lactancia materna case ata os 3 anos e foi un destete totalmente natural. E a Lila, pois estamos agora mesmo neso, ten 4 meses e medio, estamos con lactancia materna exclusiva, que quere dicir isto, que únicamente toma teta, nin agua, nin infusións, nin nada disto, só teta, e pódese dar lactancia materna exclusiva ata os 6 meses. Con Dalia fíxeno, con Lila estou no repetindo, ata os 6 meses darelle só únicamente lactancia materna, e a partir dos 6 meses debemos introducir outros alimentos, fruta, verdura e cereais, pero sempre a lactancia materna é o alimento principal, polo menos ata o ano de vida. O resto dos alimentos que introduzamos a partir dos 6 meses son complementarios, así que a súa base de alimento é sempre a leite materna. E con Lila, a verdade é que me está indo fenomenal a lactancia materna e quédame moi pouquiño xa para dar esta lactancia materna exclusiva e empezar co resto dos alimentos. Por que escollín lactancia materna? Ben, escollín lactancia materna porque para min non había outra opción, era algo que quería desde sempre, tiño clarísimo, así que optei pola lactancia materna porque me apetecía vivir ese vínculo coas miñas fillas e tamén porque sei que a nivel alimento é moito mellor que a leite artificial. Isto creo que estamos todas de acordo, non? Ten moitos máis componentes, nutrientes, é un alimento 10 para os nosos bebés e a leite artificial non contén tantos beneficios como a leite materna. Entón, para mí non había opción, é dicir, leite materna era o que eu quería dar. É certo que cando estaba embarazada de Dalia iba con moito medo á lactancia materna porque todo o mundo me contaba experiencias negativas, que si sangrados, mastitis, grietas, subida de leite, fiebre, unhas cousas horribles e ata dudei de se sería capaz de dar leite materna. Así que desde aquí quero mandar esta mensaxe ás mamis que esteades pensando dar lactancia materna, borrade todas as experiencias negativas que vos conten, porque cada un é un mundo, cada bebé é un mundo e non todas as experiencias son malas. A miña foi maravillosa, nunca tuve unha mastitis, nunca tuve grietas, nunca a subida de leite foi nada, non me enterei, o sea, foi todo maravilloso, así que se queredes lactancia materna, pelexade por ela, porque a veces pareceme que é bastante complicado que a xente e o mundo nos axude a ir para adiante coa lactancia materna e dame moita rabia que a xente que ten eso na cabeza por falta de información non o leva a cabo, non? Entón, se queredes lactancia materna, pelexade por ela porque é posible e con boa información e boas asesores de lactancia, que hai un montón, podedes ir para diante coa vosa lactancia. Algunhas mamis por Instagram preguntástesme cada canto tempo come Lila. E digo, madre mía, na lactancia materna non existe horas, nin existen reloxos, nin existe desto de comer cada 3 horas. Isto, para min, non funcionou con Dalia, porque sí que é verdade que mo decían, no, ten que comer cada 3 horas. No. A lactancia materna non ten horario, é totalmente a demanda. Ofrezco teta sempre que Lila quere, sea para collela un minuto, para collela media hora, sea para collela como chupete, porque ao final é así, a teta non é só para dar de comer, non saco a teta só para darlle de comer. A teta é cariño, calor de mamá, estar pegadita a mamá, é seguridade, a teta dá moitas cousas, non só dá alimento. Se ten sede, toma teta, se ten fame, toma teta, se ten medo, toma teta, se está chorando, toma teta, se quere dormir, toma teta, é así. Así que, pois prácticamente estou coa teta todo o día fora, porque para a teta é a demanda, non temos aquí un cronómetro, nin temos un indicador que nos poña a túa bebé comeu 100 mililitros e a esta hora. No, iso está o biberón que podes ver o que come, ver canto come, pero na teta non podemos ver eso e menos mal, porque senón mediríamos todo nesta vida. Así que ofrecede teta sempre que queirades, sempre que teñades dúbida, porque non existe isto de comer cada 3 horas. Isto non é así. Eu penso a nivel persoal que co biberón tamén debe ser así. Non todos os bebés, nin todas as persoas, como podedes entender, comemos sempre a mesma cantidade. Pois hai días que comeremos máis, hai momentos que temos máis fame, hai momentos que temos menos. Se tomou 50, pois na próxima tomará 100 e non hai por que esperar as 3 horas, é dicir, hai que ser, creo que, naturales e utilizar a mente e utilizar o sentido común, porque creo que é o que mellor funciona. A min é o que máis me funciona, utilizar o sentido común. Ti non tes fame,
sempre a mesma fame ás mesmas horas, e podes comer e petiscar e facer outro tipo de rutinas coa comida, e os nenos son totalmente igual. Iso é a miña maneira de pensar e o que a mí me funcionou. Tamén vos vou falar así un pouquiño do destete, que algunhas me preguntastes. Dalia tivo un destete totalmente natural, iso que lle dei case ata os 3 anos. Vamos, era algo que a mí me preocupaba porque, bueno, sabedes que a lactancia é un vínculo moi grande entre a bebé e a mamá, entón ás veces romper ese vínculo dá como moitísimo medo, non? A mí dá moito medo perder ese momento de como vai deixar de tomar teta xa. E a verdade é que foi tan natural, foi ela paulatinamente comendo menos, ata que chegou un día que non me pediu teta e foi enganchando un día con outro, algún día acordouse, pero foi indo e, o sea, foi de verdade o máis natural do mundo, que nin eu mo creía, porque eu dicía, esta nena nunca se vai desenganchar, porque Dalia era teta 24 horas, pero vamos, ata os 3 anos, dígolo de verdade, era unha cousa increíble, estaba sempre conmigo e na teta. Entón eu dicía, bueno, isto vai para rato. Pois foi super paulatino e de maneira totalmente natural. Eu quería un destete natural, non quería facer estas cousas que fan algunhas mamis que desaparecen X días para que se olvide da teta, ou poñerlle unha tirita á teta, ou non sei quantas cousas hai para que se desteten, pero eu non quería esa opción, quería que fora natural. E a verdade é que xurdiu todo de maneira natural, e a verdade é que foi ben para ela e ben para min, porque ao ser tan paulatino e de maneira natural, pois ninguna das dúas sufriu ese momento de destete, non? Con Lila quero intentar que sexa tamén destete natural, quero darlle teta ata que ela queira, esa é a miña idea. E, bueno, veremos que pasa, non se pode adiantar tampouco os acontecementos, non? Entón, pois nada, eu quero disfrutar da lactancia como disfrutei con Dalia, e con Lila, pois quero disfrutala igual ata que as dúas queiramos e aproveitar este momento que me parece único e que nunca volve, así que penso exprimilo ao máximo. Tamén vos quero falar de embarazo e lactancia. No meu caso coincidiu estar embarazada de Dalia e seguía dándolle teta a Dalia e, bueno, estando embarazada non houve ningún tipo de problema. Para a xente que a veces me preguntades, eu quedeime embarazada, Dalia estaba tomando lactancia materna e estivemos así 3 meses e algo de embarazo. Os primeiros 3 meses e algo Dalia tomaba teta normal cando ela quería. Aos 3 meses e medio foi cando ela se destetou aos 3 meses e medio do embarazo de Lila, pois Dalia foi cando se destetou. Así que, pois nada, a xente que me preguntade se pode estar embarazada e pode estar dando lactancia materna a outro neno, totalmente sí, por supuesto. E se Dalia quixera seguir tomando teta durante o embarazo máis tempo, pois por min era unha opción que sabía que podía pasar e iba adiante con ela, solo que, pois nada, aos 3 meses e medio de embarazo, pois xurdiu ese destete natural que tanto eu quería que fose natural e nada, foi así. Que notei de diferente? Notei algo diferente, que o único que sabedes que cando nos quedamos embarazadas sí que temos máis sensibles o peito, entonces a veces cando mamaba sí que me facía un poquinho máis de dano porque estaba un poquinho máis sensible, pero non era nada que me incordiara ni que me molestara tanto como para querer deixar a lactancia materna. Así que, nada, eu totalmente aconsellable que a xente que queira, pois, que siga adiante coa lactancia aínda estando embarazada. Lactancia materna en tándem. Tamén me preguntastes que quere dicir isto, pois dar lactancia materna a 2 fillos. Non, no meu caso era a miña idea, non era ni a miña idea, non tiña nada pensado, porque eu con isto da maternidade pois vou indo según van xurdindo as cousas e creo que é o que se debe facer. Eu quedeime embarazada, sabía, era un embarazo totalmente buscado, sabía que Dalia estaba tomando teta e pois foi todo para diante natural. Se Dalia houbera querido teta ata que dera a luz, pois seguiría lle dando. E nada, teño 2 tetas, e sea que podo dar teta a unha, despois podo darlle teta a outra. Sabedes que a teta é como un grifo, que según eles se chupan, pois hai leite, se non chupan, pois non hai leite. Entonces isto funciona así. Entón a miña idea era pois seguir para diante e bueno, non vos podo falar da experiencia en tándem porque Dalia destetouse no embarazo, pero senón eu houbera seguido para diante sin ningún tipo de problema. Outro dos temas da lactancia materna é se unha vez que dei a luz e Dalia ve ou a Lila tomar teta, se Dalia
quería teta tamén. Bueno, sí que me pasou en algunha ocasión ao principio, ademais, bueno, Dalia había, unha vez que tuve a Lila, había como 5 ou 6 meses que se destetara, é dicir, non pasara moito tempo. Así que era moi probable, ou a xente dicíame, ya verás, cando tiñas a Lila e te vexa Dalia que lle estás dando teta, vai che querer teta tamén. A verdade é que me agobiaba un pouco con este tema, digo, bueno, pois se quere teta, dareille teta, cal é o problema? Non hai ningún problema, non vos agobiedes, é dicir, ao final todo pasa da maneira máis natural e é verdade, utilizade o sentido común, que máis dá? Deixadevos de, sabes, de intoxicar de cousas negativas e de problemas que diste, bueno, pois cando chega un momento xa liderei con esa situación e tan tranquilos. A verdade é que a mí non me comín nada a cabeza por eso, e unha vez que tiven a Lila, Dalia non me pediu teta os primeiros días, nin a primeira semana, nin a segunda, nin a terceira. Si que houve un día que me dixo que quería teta, deille teta, sin ningún tipo de problema. Quedeime totalmente alucinada porque Dalia non sabía succionar, que dixen, madre mía, se hai 5 meses estabas enganchada a teta, que parecía, vamos, que non te ibas a destetar nunca ou que ainda quedaba teta para largo e agora non sabes succionar. Quedeime alucinada, entón nada, ao final, pois nada, deille un pouco de leite que saqueu de forma manual, tomou o leite e outra vez sorpresa, que dixo que non lle gustaba. Que esa leite era para Lila, pero que iso que non lle gustaba, que sabía leite de vaca. O sea, eu quedeime alucinada. Dixo, non me gusta, esa leite para Lila sabe a leite de vaca. Digo, bueno, pues nada. De verdade que foi algo increíble porque, o sea, para que vexades, no? Que a xente despois vai querer tomar teta, digo, bueno, pues toma teta. E para a miña sorpresa foi que non lle interesou nin o máis mínimo, non se acordaba ni de succionar e por encima hasta non lle gustaba o sabor da leite materna cando había 5 meses que estaba enganchada a teta e despois de 3 anos de lactancia materna. O sea, que imaginadevos como cambian, porque por eles un mes, pois é, imaginade, cada mes que pasa para eles é unha evolución tan grande que, bueno, a verdade que a mí deixoume xoqueada, non sei se algunha mami lle pasou algo parecido, pero, bueno, a miña experiencia, desde logo, no momento rinme porque dixe, bueno, pareceme increíble. Así que nada, para que vexades que non hai que agobiarse tanto, hai que deixar que as cousas fluyan e vayan ao seu ritmo, utilizar o sentido común e disfrutar, que este tempo pasa demasiado rápido. A lactancia materna é algo maravilloso que hai que vivir e disfrutar e que non nos veñan a contaminar con cousas raras que non é necesario e xa está. Por último, para pechar o vídeo, que quero decirvos e aconsellarvos é que se de verdade queredes a lactancia materna ou se tedes dúbidas, vexo que aínda a día de hoxe falta información ou que ás veces nos atopamos con profesionais que non nos axudan no tema da lactancia. Entón, hai un montón de asociacións de lactancia materna, de profesionais maravillosas que vos poden axudar a tomar esta decisión, ou se comenzades co tema da lactancia e tedes problemas, se engancha mal, aparecen as grietas ou o que sea, todo ten solución, pero hai que informarse ben e estar ben asesorado. Entón eu, de verdade, aconsellevos que vos informedes, que busquedes, que faledes, que non vos quededes caladas e que non vos contaminedes pola xente que temos ao redor, que no momento que estamos mal o que menos necesitamos é deixa a lactancia materna, dalle biberón. No, o que queremos é xente ao noso lado que nos diga, valo a conseguir, que é a lactancia materna, eu estou aquí, valo a conseguir, vamos a buscar axuda, vamos a ir por este lado, se non é por este lado é polo outro, pero valo a conseguir. Vale, eu creo que iso é unha mensaxe tamén para a xente que rodea as mamis de lactancia materna e que o están pasando mal. A solución non é deixa a lactancia materna, dalle biberón, no, a solución é valo a conseguir, vouche axudar, vamos a buscar axuda. E claro que vas a ser capaz, porque todas somos capaces de dar leite materna. É verdade que ao principio pode ser duro, pero con axuda e con unha boa asesoría todo se pode. Así que moito ánimo e disfrutade da lactancia materna. Un bico moi grande e vémonos no seguinte vídeo.